De onde ven isto? Pois ven desde que as pautas antibióticas se pensaban que tiñan que ser moi longas, de 7 a 14 días. Por que? Porque se pensaba que así eliminábanse completamente as bacterias e evitábamos a aparición de resistencias. Que pasa? Que a evidencia actual lévanos a ver que as pautas máis curtas son igual de eficaces. É dicir, máis corto é mellor, ou dito de outra maneira, máis curto é igual de eficaz. Como vedes aquí, os beneficios do Short-Eris Better son claros, disminuímos as resistencias aos antimicrobianos. Por que? Porque canto máis longo é este tratamento, máis risco hai de que aparezcan resistencias. De feito, a selección de mutantes resistentes suélese dar a partir do terceiro ou cuarto día. Polo tanto, canto máis expoñamos a estes microorganismos ao tratamento, máis resistentes se van facer. Menores efectos adversos, evidentemente, menor risco de toxicidade, de reaccións alérxicas, de infeccións importunistas, de aparición de infección por clistridioides, mellor adherencia terapéutica, evidentemente. Se un tratamento é máis curto, o paciente vai ser máis adherente, e reducimos custos, tanto os custos directos do propio medicamento como os custos indirectos, que son a hospitalización, por exemplo. Que factores influen nunha infección? Pois a triada é o foco, o hóspede e o microorganismo. En canto a foco, evidentemente non é o mesmo tratar unha ITU, unha infección respiratoria ou unha infección intraabdominal que está resolta quirúrxicamente que infeccións moito máis complexas, como pode ser unha osteomelitis, un acceso do sistema nervioso central ou infeccións asociadas a dispositivos endovasculares. Estas tipo de infeccións non van ser candidatas a un Short-Eris Better, van requerir tratamentos máis largos. En canto ao hóspede, pois hai que ter en conta o paciente ao que nos enfrentamos, o estado inmunolóxico deste paciente, cal é o posible xermen causante que lle está causando este cuadro, a idade e a patoloxía de base do noso paciente. Se un paciente ten moitas comorbilidades, pois tampouco será candidato a recibir unha terapia curta. É o microorganismo. Temos que saber cal é o microorganismo máis habitual que pode causar este cuadro e cales son as tasas de resistencia deste microorganismo na nosa área sanitaria. En función desto, vamos poder saber se un microorganismo vamos a poder tratar cunha pauta curta ou vamos a poder tratar cunha pauta longa. E tamén quería falar que as infeccións complicadas son conceptos dinámicos. A que me refiro? A que se tratamos a causa que fai que a infección sea complicada, entón poderíamos tratar como unha infección non complicada. Xa sexa, por exemplo, unha infección intraabdominal que estea resuelta quirúrxicamente, vamos poder reducir a pauta antibiótica. E o mesmo pasa igual con un paciente neutropénico, no momento no que resolvamos esa neutropenia de base, pois poderíamos tratar con unha pauta curta. Aquí traio-vos a tabla de Spellberg, onde nos indica todas as infeccións nas que probaron pautas longas respecto a pautas curtas. Aquí vemos os resultados, que en todos os resultados as pautas curtas mostraron unha non inferioridade, é dicir, resultados equivalentes, e aquí ensénanos os números de ensaios clínicos que probaron. Por exemplo, vedes que a neumonía, a CAP, foi probada en 14 ensaios clínicos, as ITUs, as sinusitis e incluso a profilaxis posoperatoria. Eu vou falar dos cadros que máis vedes vos habitualmente. Vou empezar pola neumonía asociada á comunidade, que tiña unhas pautas convencionais de 5 a 14 días, eran pautas moi longas, e en 14 ensaios clínicos randomizados e controlados demostrouse que unha pauta curta de 3 a 5 días non é inferior. Aquí traio-vos un ensaio clínico que foi presentado na revista JAMA no ano 2016, donde se randomizaron dous grupos de pacientes. Un grupo de intervención, onde se lle administraba o antibiótico durante 5 días e despois se lle suspendía, sempre cando o paciente estuvera estable, é dicir, estuvera febril e non presentara signos de inestabilidade. E, a diferencia, o grupo control recibía antibioterapias según o criterio do médico que o estaba tratando. Aquí abaixo mostro-vos a tabla de resultados, o primary outcome, que era a tasa de éxito clínico, tanto ao día 10 como ao día 30. Como vedes aquí, no grupo control había unha tasa de éxito clínico do 48% respecto no grupo intervención, que era o que levaba a pauta máis curta, dun 56%. Como vedes, o valor é 0,18, é dicir, é superior ao 0,05, polo tanto non hai estadísticamente significativas diferencias entre ambas as dúas pautas. E o mesmo pasa ao día 30, un 88,6% respecto a un 91,9%, un p-valor de 0,33, non hai diferencias estadísticas significativamente. Aquí tamén vos traio un ensaio clínico un pouco diferente, onde abarca
a neumonía asociada a xérmenes atípicos. Aquí temos un grupo de intervención que se trata cunha única dose de acitromicina, unha dose alta de 1,5 gramos, respecto a unha pauta habitual, que son 500 miligramos de acitromicina cada 24 horas durante 3 días. Evaluáronse 48 pacientes en cada grupo e, como vedes, a curación clínica é igual nos dous grupos, un 97,9%. Que podemos tamén entonces levar de aquí? Que unha pauta curta nunha neumonía xerada por xérmenes atípicos tamén se podería tratar cunha pauta curta. Traio-vos aquí guías que utilizamos habitualmente, que están contrastadas, que son fiables, onde tamén recollen estas pautas curtas, as guías Prioran, as guías PRAN ou incluso a guía do noso propio hospital, que nos falan deste tratamento da neumonía durante 5 ou 7 días, sempre cando o paciente evolucione favorablemente. Que hai que ter en conta nestes cadros? Individualizar sempre ao paciente. Hai que ter en conta como está ese paciente desde que se establece o antibiótico, como están os reactantes de fase aguda, como está a súa temperatura corporal, como están eses niveis de saturación. Todo isto, se o paciente está estable, pois vai nos facer ver que é candidato a levar unha terapia curta. En canto aos factores de risco para presentar unha pseudomonas ou un SARM, pois tamén hai no que ter en conta. Este tipo de infeccións son máis graves e, polo tanto, pois tampouco serán candidatas a unha pauta curta, evidentemente. E despois, pois as situacións especiais do paciente. Se ten un proceso oncolóxico, se ten unha situación de inmunosupresión, pois tampouco será candidato a levar unha pauta curta. Traio ahora a neumonía asociada á ventilación mecánica, que quizá é un concepto que dá un pouco máis de medo en canto a cortar a pauta, pero traevos aquí 3 ensaios clínicos que demostran que unha pauta curta de 5 a 8 días non é inferior a unha pauta convencional de 10 a 15 días. Esta é unha publicación que se presentou na revista Lancet no ano pasado, no 2024, onde igual se comparaban dous grupos. Un grupo intervención, onde a pauta curta era de 7 días ou menos, respecto a un grupo control, onde a pauta longa era de 8 días ou máis. Cal era o que se avaliaba? Cal era o resultado? Pois o risco de recurrencia ou de morte tras 60 días. E como vedes aquí, no short course, nos pacientes que levaban a pauta curta, o primary outcome levábase no 41% dos pacientes, respecto ao 44% dos pacientes que o tiñan cando estaban coa pauta longa. É dicir, hai unha diferencia dun menos 3% en ambos os dous grupos, e o marxen do estudio de non inferioridade estaba marcado nun 12%, e como vedes ese 5% non cruza o marxen de non inferioridade, entonces podemos concluir que unha terapia curta non é inferior a unha terapia longa asociada á neumonía á ventilación mecánica. Tamén, esta pauta curta está recollida en guías de prestixio, a guía Prioran, a guía Mensa ou a guía do Proa Macarena. Fálanos aí, como vedes, na guía do Proa Macarena da posibilidade de ciclos máis cortos guiados por biomarcadores. A que se refire isto? A que a PCR e a procalcitonina neste tipo de cuadros van ser indicadores de como está evolucionando un paciente. Se vemos unha disminución do 50% da PCR ou da procalcitonina do 80% respecto ao valor pico, vai nos facer ver que este tipo de pacientes van ser candidatos a levar unha pauta curta. Entonces, que hai que ter en conta neste tipo de pacientes? Os reactantes de fase aguda, sobre todo. Se un paciente evoluciona favorablemente vendo eses factores, eses reactantes de fase aguda disminuir desde o momento en que iniciamos o antibiótico, van ser candidatos a levar unha pauta curta. Pacientes que teñan unha infección por SARM, por un E. coli bleu ou por unha pseudomonas, evidentemente non van ser candidatos, e despois pacientes que teñan datos de sepse ou de shock séptico tampouco van ser candidatos. E, sobre todo, moi importante, reavaluar os pacientes nas primeiras 48-72 horas. Por que? Porque así vamos ver se son candidatos a levar unha pauta curta ou non, e se vamos poder desescalar, axustar ese antibiótico. Ora traio-vos as CITUS, que as CITUS eran tratadas con pautas moi longas, de 10 a 14 días, pero sí que é certo que as pautas curtas, sobre todo en mulleres, sí que están moi implementadas. Esa fosfomicina en dosis única, esa cefuroxima a 5 días, esa nitrofurantoína, sí que están moi asentadas. Que pasa? Que en homes quizás son un pouco máis reticentes a implementar estas pautas curtas e tamén nas pielonefritis. Pero traio aquí 13 ensaios clínicos que demostran que as pautas curtas non son inferiores. Unha cistitis en homes poderíase tratar con 7 días e unha pielonefritis tamén entre 7 e 10 días, dependendo de se este é complicada ou non, tamén se podería implementar.
Este é un ensaio presentado no 2021 na revista JAMA, onde pacientes masculinos eran tratados con 7 días ou con cipro ou con cotrimoxazol, e despois eran randomizados en 2 grupos. O grupo intervención recibía 7 días de antibiótico e 7 días de placebo, e o grupo control continuaba os 14 días con antibiótico. Que se evaluaba aquí a resolución da sintomatoloxía asociada a esta ITU tras 14 días despois de terminar o antibiótico. E aquí marcábamos un marxen de non inferioridade do 10%. Como vedes aquí, a resolución do cadro tamén é significativa. No 7% hai un 93% de curación da ITU respecto ao grupo dos 14 días, que hai un 90% de curación. Como vedes, a diferencia entre ambos os dous grupos é dun 2,9%, e como vedes, o marxen de non inferioridade, que era do 10%, non se ve cruzado por ese límite inferior do intervalo de confianza. Entón, que podemos concluir? Que unha pauta curta é igual de eficaz que unha pauta longa no tratamento das cistites agudas en homes. E o mesmo pasa coa pielonefritis. O deseño do ensaio era o mismo, pacientes que recibían 14 días de antibioterapia respecto a pacientes que recibían 7 días de antibioterapia e 7 días de placebo. Cal era o primary outcome que se evaluaba aquí? A curación clínica, tanto clínica bacteriolóxica deste cadro, nos 10 días, 14 despois de completar o antibiótico. E igual, o marxen de non inferioridade estaba situado no 10%. Como vedes aquí, tamén vos traio a tabla de resultados. A curación no grupo dos 7 días era do 97%, respecto á curación no grupo dos 14 días, que era dun 96%. Como vedes aquí, a diferencia todavía é menor, é de menos dun 0,9%. Entonces, vendo ese intervalo de confianza do 90%, non o cruza o noso marxen de inferioridade do 10%, polo tanto, podemos concluir que a terapia curta en pielonefritis é segura e eficaz. Igual, onde se recolle estas pautas curtas? No PROA do Virxe Macarena, na guía Mensa e na guía do noso hospital. De feito, na pielonefritis tamén nos fala da terapia secuencial, é dicir, no momento no que o paciente acade de efervescencia, este tratamento podería continuarse por vía oral. É que hai que ter en conta na ITU, sobre todo, o microorganismo que nos enfrentamos. Os E. coli blés, as Klebsiella blés, as pseudomonas, pois non van ser candidatas a unha terapia curta, evidentemente. E, sobre todo, descartar cadros máis graves, como unha necrose papilar, unha obstrucción uretral ou accesos. E tamén me gustaría falar das prostatitis, que aquí sí que se demostrou que shorter is not better, senón que os tratamientos deben ser de polo menos un mes, porque as pautas máis curtas están asociadas a recurrencias. E ora, pasando a infeccións de pele e partes blandas, quería traervos que unha pauta de 5 a 6 días é igual de eficaz que unha pauta longa de 10 días. Tamén 4 ensaios clínicos que nos demostran que non son inferiores. Este é un pantallazo da guía Mensa, onde nos fala dese tratamento de entre 5 a 7 días, e despois dinos que a antibioterapia se podería suspender ás 48 horas se hai un bo control do foco e non hai celulite residual. Este é o ensaio clínico que nos trae o Mensa, que evalúan a 322 pacientes que teñen unha infección de pelo ou partes blandas de tipo necrotizante, onde un grupo se lle retiraba a antibioterapia ás 48 horas e outro grupo se lle mantía máis de 48 horas. E como vedes aquí, evaluábase a recurrencia do cadro, a mortalidade e a estancia en UCI. E como vedes, todos os valores de P son superiores ao 0,05, é dicir, non hai diferencias estadísticamente significativas entre ambos os dous grupos. Que podemos concluir, entonces, que son pautas seguras, que no momento no que haxa un bo control do foco, a antibioterapia de longa duración non ten sentido. E, sobre todo, tamén quería falar do importante que é ver que pode haber todavía un pouco de inflamación local aos 10 días, e isto non xustifica unha prolongación do tratamento ou pensar que o tratamento antibiótico fracasou. É algo normal e non por eso deberíamos seguir dando antibioterapia. Donde se recolle guías Prioran, PROA Macarena, guías PRAN, como vedes, todas elas nos falan deses 5 días de tratamento, sempre cando a infección non sexa complicada. Donde non se aplicaría en inmunocomprometidos, en pacientes que sean mordidos por animales, isto traíavos aquí a guía NICE,
donde nos fala de que este tipo de mordeduras son complexas, porque son microorganismos graves como a Pasteurella, o Streptococcus, o Corynebacterius, que están asociados a feridas profundas e a risco de infeccións graves. Entonces, neste tipo de mordeduras sí que non aplicaríamos unha terapia curta, habería que ser un pouco máis cauteloso. Evidentemente, cando haxa clínica de invasividade, pois tampouco serían candidatos, cando haxa corpos extraños na ferida e cando haxa infeccións protésicas, que aquí sí que quería traer un ensaio clínico onde se evaluou 6 semanas de antibioterapia respecto a 12 semanas de antibioterapia. Como vedes, o que se evaluaba era a persistencia da infección 2 anos despois de que se finalizase este curso de tratamentos. O marxen de non inferioridade marcado foi dun 10%. Como vedes aquí, a diferencia é clara. As 6 semanas de tratamento ten un 18,1% de recurrencia respecto ás 12 semanas que ten un 9,4%. Aquí a diferencia dun 8,7% respecto aos dous grupos, superando por moito o intervalo de confianza marcado do marxen de non inferioridade do 10%. Entonces, neste caso, shorter is not better. As terapias curtas non están asociadas a unha non inferioridade. Por qué? Porque estas infeccións son moi complicadas, están asociadas a biofilms, están asociadas a fístulas, entonces aquí necesítase un bo control quirúrxico, pero tamén un tratamento prolongado. E finalmente quería falar da bacteriemia, que quizá é un tema un pouco máis complicado, onde quizá as pautas curtas dan un pouco máis de medo implementarse. Aquí o que se evaluaron en 4 ensaios clínicos foi unha pauta curta de 7 días respecto a unha pauta longa de 14 días. Este é un ensaio moi recente que se publicou fai nada, fai un par de meses, na revista New England, onde se evaluou a morte dos pacientes por calquera causa nos 90 días seguintes a establecer a terapia antibiótica. A bacteriemia podía ser tanto por gram negativos como por gram positivos como por flora polimicrobiana. E así que me gustaría falar dos criterios de exclusión, que evidentemente pois, estaban excluídos os pacientes que estaban severamente inmunocomprometidos, se os pacientes tiñan válvulas protésicas e tamén se a infección, esta bacteriemia, proviña de focos complicados como endocarditis, unha osteomelitis, unha artritis séptica, pois estes pacientes sí que non eran candidatos a levar unha pauta curta. Cando os hemocultivos estaban contaminados por un contaminante común, tampouco eran candidatos a recibir a pauta curta, a bacteriemia por aureus. A bacteriemia por aureus tampouco estaba aquí recollida. E aquí, como vedes, o marxen de non inferioridade dun 4%. E aquí os resultados tamén son claros. No grupo dos 7 días houve un morte por 90 días do 14,5% dos pacientes respecto a un 16,1% dos pacientes na terapia curta, na terapia longa, perdón. Como vedes, a diferencia dun 1,6, non sobrepasando ese marxen de non inferioridade que marcáramos do 4%, entonces, que concluímos que as pautas curtas en bacteriemias non complicadas son seguras. E quería traer un pequeno apunte sobre a bacteriemia por aureus. Isto é unha revisión sistemática, é un metaanálisis onde nos din que sí que é certo que non se encontraron diferencias entre a mortalidade a 90 días, entre a recurrencia a 90 días ou entre a frecuencia de efectos adversos, pero sí que había importantes limitacións nestes ensaios. Por qué? Porque os grupos clínicos non estaban ben representados. Non tiñan, por exemplo, pacientes con diabetes mellitus, con inmunosupresión, con fallo renal, que eran pacientes que están máis asociados a este tipo de cadros. Por lo tanto, na bacteriemia por Staphylococcus aureus sí que mantemos unha terapia longa de 14 días. Pero quería traer un pequeno apunte que sí que non é de shorter is better, pero é un pouco de secuenciación a vía oral. Que este é un ensaio tamén que se publicou na revista Lancet, tamén moi actual, o estudio Sabato, onde nos indica que un switch a antibioterapia oral non é inferior a continuar a antibioterapia por vía intravenosa. Cando sexa unha bacteriemia de baixo risco por Staphylococcus aureus, evidentemente. E aquí tamén tedes un pantallazo da guía PROA onde nos fala deso, de que as bacteriemias non complicadas a partir do 5º ou 7º día de antibioterapia que respondan ben, se poderían secuenciar a vía oral. Con que? Con cotrimoxazol, con levofloxacino ou con linezolid. Son pautas seguras que tamén hai que ter en conta, que ainda que non son pautas máis curtas, son pautas que favorecen a adherencia do paciente. E finalmente, que me gustaría comentar da bacteriemia, que as pautas curtas son sempre aplicables cando o paciente responda ben desde o principio.
que as pautas curtas están máis asociadas normalmente a microorganismos gram negativos, evidentemente a excepción das pseudomonas, e que non son sempre aplicables cando non temos un bo control do foco, cando as bacteriemas son por endocarditis ou cando as bacteriemas están asociadas a catéteres que non se poden retirar, neste caso pauta longa sempre. E finalmente as conclusións, os beneficios que ten o Shorter is better. Reducimos a presión antimicrobiana, reducimos a aparición de resistencias, reducimos a aparición destas infeccións oportunistas, pero sempre hai que ter en conta o contexto do paciente, como está evolucionando desde que se pon a antibioterapia, como están esos reactantes de fase aguda, esos síntomas infecciosos, e que non sempre Shorter is better, que hai resultados inferiores nas infeccións protésicas, nas infeccións por áureos ou nas infeccións por bacterias multiresistentes. Entonces, este tipo de terapias curtas non son sempre sí ou non, hai que ter en conta sempre todo o que rodea ao paciente e nada máis. Listo. Claro, evidentemente, o cotri. Sí, sí que é verdad. Sí que é certo que igual nas prostatitis unhas pautas curtas estaban como máis asociadas a que podían levar a unha prostatitis crónica ou unha recurrencia, pero sí que é certo que o cotrimoxazol e as quinolonas teñen unha moi boa penetración a nivel prostático, entonces sí que son pautas seguras as pautas curtas, pero sí que entendo que aí hai que ser un pouco máis conservadores, pero de que estaban incluídas, pero sí que é certo que despois nas conclusións finais como que eran un pouco máis conservadores e decían que igual as bacteriamas por pseudomonas se tiñan que contextualizar máis. Sí que é certo que están recollidas no balance, pero quizás sexa un tema aí un pouco máis, que dá para igual unha sesión inteira, solo a bacteriemias por pseudomonas. Listo. Pues se finí. Gracias.